motivo do rigor nos datos. Sí, señor, e vostede tuvo que facer unhas grandes voltas para non decir nada, e para non decir nada que teña que ver coa realidade. Ten que escaparse, porque o seu balance para a maioría da poboación é nefasto. Foron vostedes unha lacra para este país. Me falou vostede do sector primario. Como me pode falar do sector primario, de datos positivos do sector primario, se vostedes destruíron un de cada tres empregos que había cando chegaron? Como me pode falar do sector industrial, se vostedes destruíron un de cada catro dos empregos que había cando chegaron? Como me pode falar de emprego vostede e darme unha lección de o que é asalariado, do que é autónomo, do que tal, cando vostedes destruíron o 20% das horas de traballo que había desde que vostedes chegaron? Como me pode falar vostede de que están mellorando os datos cando acabamos de coñecer que a tasa de risco de pobreza medrou 4 puntos? Como me pode falar vostede cando a xente está farta de saber que aínda que consiga oficialmente o un traballo non lle dá para vivir? Como me pode falar vostede de datos positivos cando lle dixen que o único grupo laboral que vostedes conseguiron mellorar é aquel dos que cobran menos da metade do salario mínimo interprofesional, que cando vostedes chegaron era o 14% e hoxe é o 18,5%? Vostedes condenaron á pobreza a miles e miles de galegos e galegas. Fáleme de eso, fáleme de ese modelo que todos sabemos, porque o vemos na rúa e o din as estadísticas, de ese modelo que implantaron vostedes, de beneficiaron os poucos, como por exemplo reflexa tamén outra estadística, a ver se esta non ten rigor, que son as grandes empresas de máis de 200 traballadores que crearon un 3,7% de emprego e en cambio baixaron as retribucións un 0,1%. Ese é o modelo que están construindo vostedes, o dos traballadores pobres, o dos traballadores pobres, e o reflexo da reforma laboral, da reforma laboral que conseguiu o que vostedes querían, que é cambiar a distribución das rentas, e as reformas fiscais que fixeron vostedes, a caída do peso do imposto de sociedades e o aumento do peso que teñen que pagar todos os galegos e galegas de impostos a xente traballadora. Ou, por exemplo, que desde que vostedes chegaron, a electricidade, o gas e outros combustibles aumentaron o 31%. Informe do CES, o 31%. Auga, o lixo, sumidoiros e gastos de comunidade, o 21%. A ensinanza, o 16%. A ensinanza infantil e primaria, o 14%. Transporte, o 13%. Etcétera, etcétera. Todo isto que afecta ás clases traballadoras, e os salarios descenderon. Como pode vivir a xente neste país coas súas políticas, señor conselleiro? Contésteme a isto e non me veña cunha clase da universidade e dunha universidade bastante mala, señor conselleiro. E non se ría, señor conselleiro. Non se ría que isto é moi serio. Gracias, señor Sánchez. Réplica do goberno. Señor conselleiro, ten vostede a palabra.